Bo día a todos. É unha honra darvos a benvida hoxe nesta Praza da Constitución, a nosa querida Alameda. Non hai mellor escenario para poñer o broche de ouro a este ciclo de poesía na rúa. Esta praza é o corazón latesante de Cee, un lugar rodeado pola historia que ollamos nas galerías da Casa Mallán, no antigo concello ou no legado incalculable de Fernando Blanco de Lema, cuxo museo custodia a nosa memoria xusto aquí ao lado. Hoxe celebramos a sesión de clausura dunha semana inesquecible, na que 18 escritoras e escritores encheron de palabras e emocións os nosos espazos públicos conmemorando estes 30 anos do Batallón Literario da Costa da Morte. Se onte os versos se recollían na intimidade da praciña do olvido, hoxe a poesía ábrese de par en par nesta praza para demostrar que a literatura galega está máis viva que nunca e que pertence a todos e a cada un de nós. Para esta última xornada contamos con Mónica Góñez, unha das voces ligadas ao batallón desde os seus comenzos, con Moncho Bouzas tamén, que ainda non sendo da comarca integrouse tamén moi pronto no colectivo, e con alguén que é posterior ao batallón e que seguramente lle serveu de inspiración na súa faceta literaria como é a ceense Rocío Leira. Imos empezar con Mónica Góñez, nacida en Fisterra no ano 1977, licenciada en Filoloxía Galega, exerce a docencia nun instituto de ensino secundario, deuse a coñecer nas actividades do Batallón Literario da Costa da Morte, formando parte da súa xunta directiva entre 1996 e 1999. Publicou os seus primeiros poemas na antoloxía de Mar e Vento, 5 poetas de Fisterra, editada por Espiral Maior en 1997. A súa obra poética figura recollida en numerosas revistas e publicacións como Dorna, La Flama en el Espejo, Feros Corvos, Nós, Rumbo a Sillas, Narradoras 20 autoras galegas ou Mar por Medio, entre outras. Ademais do seu labor poético, Mónica Góñez é autora de varias obras ensaísticas sobre a narrativa de Celso Emilio Ferreiro e outros autores. Está en posesión de varios premios, entre os que destacan o Francisco Fernández del Riego e el Imán. Así que empezamos xa con Mónica Góñez. Moitas gracias. Bo día. Escoitaseme ben así, arrimo máis? Ben, veña. Tócame a min darvos a benvida aquí a esta Resurrection Fest do Batallón Literario, no que, ademais de poesía, como éramos un batallón, ninguén dixo, supoño que non se quere dicir, pero houve moitos gerreamentos dentro dese batallón. Podemos recordar, por exemplo, aquilo de pódese recitar ou debemos recitar en Fisterrán, sí ou non. Jarreábamos xa, porque mira que dounos para ben de cousas, dounos para escribir, pero tamén para falar bastante. Fixémolo e adiantámonos a mareas vivas en varios anos. Despois tamén tiñamos isto era con Modesto sempre, non? Que nos dicía, o que fas ti non é poesía, o verso libre non é poesía, porque o sumum da poesía é o soneto. Eu berraba con el seguido, porque eu tiña para min que a poesía está en calquera sitio, incluso nunha cita médica no centro de saúde a que vai un mariñeiro calquera de Fisterra. Este é un feito real, leo. Veño, doutor, porque teño unha ardentía que me mata aquí na flor da agua. O doutor escoitou, mirouno e non soubo que darlle. E berrábamos preguntándonos para que serve a poesía. Tamén era poético o feito de que xente tan nova berrase pola poesía. Para que serve a poesía? E a mí gustábame moito rirme, e moito nos temos rido co batallón e no batallón e nos recitais do batallón. Escribín, por exemplo, nun deses casos, versos que doen como espiñas. Non consigo concentrarme na elegancia do momento. A beleza e a importancia escórrenme pola pel, fuxindo de min cara aos camiños de dentro. Cando falades de amor, a saliva doe, construindo versos que non proceden. Moléstame, teño que dicilo. Incluso o xesto de pensarvos provoca en min unha onda de dor inmediata. Quixera escoitarvos, sorrir ao sentar, estar aquí con vos, pero non podo. Teño unha espiña de marajota cravada na gorxa e iso faime irreverente.
Continúo cun poema a Fisterra que fixen hai 30 anos para ver como van as memorias. Puta libidinosa que fas o morto eternamente, berro de sal que estoupa en pedra sacra mollada de luxuria. Aberta sobre o mar, esculpeste firme e rexa, invadindo ondas asesas que ti prendes en noites de lúa chea. Envexosa do teu seo, ela preña. Asasina dun sol que morre en ti por desexarte cada noite. Puta bella, húmida como ao principio, seducindo dende sempre en pedra e auja, anunciada brevemente en fina area, orgullosa do teu corpo, triste, salvaxe Fisterra. Vai un dos vellos. Fixen sangre en min nas rúas de Santiago e agardando a ambulancia enchín as pedras de salitre. Arrastreme da cama e fun caendo detrás dos ollos das jaibotas cheirando ao bravo, seguindo a agonía dun sol condeado a matar diariamente. E enchegando, ven contigo, que me agardabas para non marchar. Morreremos no mar, dixemos, porque nunca nos falaron doutra morte, aunque veñamos despois a avisarvos a terra. Tamén vello, diredes vos se vale. Hei desgasarte cas uñas ata romper as tellas e chegar ao fallado sen barrer para facer sangre nos teus soños. Hei tender as roupas en lavar nas túas cordas ata que chores esgotado polo peso das nosas miserias. Hei, se acaso, morrer en ti e apodrecer a túa beira para que goses e repouses entre os vermes. Vamos un aplauso ao sol que xa está saindo. Ben, se vos preguntaba, vos veredes se vale, a pregunta é agora, canto valemos nós? Quen decide canto valemos? Decrepitude ou pátina? Unha decrépita persoa ponse á venda unha mañá nun improvisado mercado ao pé da porta. Entre lámpadas, cadeiras, marcos baldeiros e culleres, agarda a súa vez, a que naqueira. Co paso das horas, ca chegada das primeiras sombras, as cousas que aínda quedan sofren a rebaixa. Ao pé dunha decrépita persoa pode lerse agora este cartel: vai de balde, con calquera obxecto que vostede compre. Haberá que falar daqui, non? Sempre se fala daqui cando se fala do batallón. Desa Costa da Morte que a xente di a fin do mundo. Eu non estou moi pola labor, porque dixo, por que a fin do mundo? Para min é o mundo. Que culpa teño eu de que todo o demais se xuntase na outra esquina? Aquí, neste mar, non se enraíza. Amarrámonos nos mortos. Cosemos cos cabos mapas e matrias nos días nos que o vento non nos deixa ir navegar. E se chegamos a vellas e a vista nos deixa, aproaremos ao amencer, cara onde nace o sol, buscando un mar onde enterrarnos. Veña, imos falar deses 30 anos que deixastes atrás, onde estabades vos hai 30 anos escoitándonos, que estábamos nas festas de pé, hoxe a Deputación puxonos unhas cadeiriñas, dentro de 30 anos teremos unhas botacas de orellas maravillosas para estar escoitando. Un feixe de anos. Collo do cesto da vida os últimos 30 anos. Sinto a forma nas mans e mordo. O tempo escorre da miña boca ao chan e déixame na pel as marcas do sume. Decido vivir así, cas manchas e o cheiro que me queda. Esqueso que me mata e trinco, roio, chucho ata os osos. Cando non queda nada, jardo a súa semente no meu peito, por si acaso, e agardo a que a froita dos anos volva a medrar. O tempo vai ao mal que nos fai polo ben que nos sabe. Mais do tempo, ese tema da literatura. Como as varices, a vellez ajabéame as pernas, medra desde o chan e faise hedra invadindo o meu aire, dilatándome os días desde dentro das veas, afogándome. Reconcentrada en min, perdo a consciencia, esquecín o movimento de fuxida e non dou chío. Murcho eu comigo e apodreso, quieta, enterrada en vida, sen dar unha fala. Ten que vir algún de desamor, non? O desamor que sempre dicimos, hai que tan malo é
e que tanto nos fixo falar e que tantos poemas deu, se non fora por el quen escribía. Porén, era unha vez ti, e fuches tantas que decidín sobrevivirme. Imaxináchesme de masa de pan e maleable cando son rabia e pedra ensalitrada. A vida será erosión, pero non ti, tanto me tens e te pensas creador. No centro do mundo cravo as tesoiras de cortar o cordón. Construúome nas antípodas ca consciencia da rebeldía na man. Xa non és, porén, eu son. Vou acabar aquí con dous poemas dedicados ás mulleres. O primeiro é as mulleres que quedan, ou que quedaron, e díolo paje por quedar. A ti, que quedas, marchou ao mar o heroe de sal en roupa de aguas. Ata que el volva, nejaraste ti por medo ás falas. Baixarás a vista e serás campa. Afojada en terra, medrarás en silencio, criarás en silencio, e calada estarás cando el cheje a reclamar o seu trono. Vira canso, lembra, non te atrevas a ser ti, el é quen sofre. Para el serán as placas e os poemas, porque a morte en vida non viste coroa, aínda que sexa marja e sexa morte. Nunca ti. A historia non ten palabras para quen queda en terra. E xa último é para as mulleres que ían vender o peixe cando aínda se comía peixe. Son un batallón, levan os fillos ao lombo, as cestas na cabeza e milleiros de ollos cravados nelas. Van preparadas para cruzar en kilómetros nesta noite de hoxe. Coroadas de escamas, transformarán os peixes en pans e camiñarán mañá de volta para darnos de comer. Son un batallón e non saben escribir. Un placer. Bueno, vai arranque, felicidades, noraboa a Mónica. E seguimos con Moncho Bouzas, esteirán, naceu en 1971, poeta, narrador, activista cultural, con longa trayectoria no eido asociativo. Participou activamente nas actividades do Batallón Literario dende os seus inicios, organizando e coordinando recitais en diferentes lugares do noso territorio. Na actualidade forma parte do grupo Nova Poesía Guitírica. Como poeta, é autor do poemario Argonauta, publicado por Medulia en 2022, e de numerosos artigos en revistas e publicacións científicas como Ardentía, Feros Corvos, Dorna ou Xistral. Textos da súa autoría figuran recollidos nas publicacións do Batallón Literario como o volumen colectivo Nos ou, como xa dixen, na revista Feros Corvos. Así que, Moncho, cando queiras. Gracias. Ola, bos días a todas e a todos. Decía a persoa que presenta, Víctor, que son integrante do batallón, pero fora da comarca. Creo que cada vez menos, non? Cando estaba no batallón ao principio, decíamos que o batallón chegaba de Caión a Esteiro. Non se consideraba unha iniciativa colonizadora, sino que era normal. Éramos a mesma sociedade, as mesmas vivencias, as mesmas circunstancias, non? que nos condicionaban. Eu non era distinto ao resto das compañeiras e compañeiros. Non? O que decía Mónica, que gerreábamos no batallón. Efectivamente, gerreábamos moito, non? Era unha confrontación dialéctica entre todos os integrantes do batallón, pero creativa, e sempre desde o respeto, iso sí, e sempre respetamos os que opinaban diferente de cada un de nós, non? O batallón para min foi, eu considero unha persoa que participa activamente na vida social e política tamén, que reivindicar a actividade política non é nada malo, non é normal que a xente teña intereses políticos e unha posición política determinada, é bo,
porque se non te posicionas non hai debate democrático, non? Eu iso é o que facía no batallón, é o que intentaba, non? É o que fixemos. O sea, en realidad o resultado desa forma de guerrear foi positiva. Collendo o argumento de Mónica de para que sirve a poesía, non? As diferentes visións que tiñamos, eu consideraba daquela e agora tamén que a poesía sirve para abrir e conquistar espazos de liberdade para unha visión que favoreza as maiorías sociais frente a posicións que nos deixan relegados a simples consumidores ou a simples votantes cada 4 anos, non? O sea, a poesía é unha ferramenta para as conquistas sociais. Eu así o vía daquela e sigo vendo da mesma maneira. O máis interesante para min do batallón foi, pasados 20 e tantos anos, vivindo en Betanzos, que agora vivo en Betanzos, tive soidades daquela experiencia do batallón. Quise volver a participar activamente nun grupo de poesía. Non había en Betanzos, entón intentei no crear. E apliqueime. Pusémonos nome, éramos voces poéticas, bueno, ali en Betanzos non hai seseo, voces poéticas do Mandeo. E creamos voces poéticas do Mandeo, pero tiñemos que medrar, éramos poucos integrantes para poder desenvolver unha actividade que pretendíamos con solvencia, non? Non o conseguimos. Éramos 4 e non pasábamos de 4. Non había maneira. Pero había outro grupo en Guitirís, Nova Poesía Guitirica, ou Guitírica, que facían o mismo que facíamos nós. Entón, pois, vamos a ponernos en contacto con esta xente e a ver se chegamos a algún tipo de acordo. E o acordo foi unha OPA amigable. Integraronnos na Nova Poesía Guitirica e o que máis lles interesaba do grupo era que un dos integrantes de Voces Poéticas do Mandeo tivera experiencia e fora integrante do batallón interior da Costa da Morte. O que máis lles interesaba era coñecer de primeira man aquela experiencia para inspirarse, pero inspirarse dunha forma moi directa. Incluso querían saber como era o esquema dos recitales que facíamos, non? E o batallón tivo aí un espacio fértil, non? Na Nova Poesía Guitirica. Foi moi estimulante. Bueno, leovos un poema. Atopei entre cons nas fisterras o velame enchido e liberdade de marusías perennes. Atopei na gorota senlleira o froito dos salgueiros irredutíveis entre timbas caladas. Atopei tamén reloxos de ouro, impondo o seu tempo, e só un calado non estrepitoso, sí, señor. Atopei exiguos salarios na fala silenciada, e co compango na gorsa quisen craiar contra iso. Só non puiden. Erguín a testa do prato e aos ollos mirábame o clamor do pobo e por fin atopoume. O pobo é o batallón en este caso, non? O eido estantío e baleiro, invertebrado, pergunta onde no teu ollar, funsoidade gregaria na liturxia finisecular. O mastro acurrunchado leva o teu sorriso entre illas perto de algún océano. Fun baldío inconfeso na pauta irreflexiva, ser aperta ti máis seu, ao sentir a auga a seda nos pés. Fun medos disimulados no bafo lévedo. Apreisemos, compartida, a nao e sesamos, por igual, espello e sol de futuro. Quería facerlle unha homenaxe ao meu alcalde. O meu alcalde
faleceu nos anos 40 despois de pasar por un campo de concentración. O meu alcalde, o alcalde de Muros, o avó de Santi Veloso, de Champa, do meu amigo da infancia, foi alcalde de Muros no 36. E a súa figura foi absolutamente ocultada. Xa ben chega o momento de sentirmonos orgullosos de sermos continuadores da tarefa de Xosé Veloso Mallo, que era carpinteiro e integrante da sociedade, en Esteiro chamase a sociedade, e despois de 8 décadas, non, casi 9, sigue sendo a sociedade e sigue sendo un referente. Era a protección social, a Sociedade Agraria Protección Social Esteirana, que reunía a mariñeiros e aos labregos da localidade de Esteiro, que foron quen de construir a primeira carretera, entendida como servicio público no concello, que foron quen de crear o pósito de pescadores para que os fillos dos mariñeiros de Esteiro tivesen educación e pudesen mellorar no futuro. Foron quen de nuclear arredor deles os sindicatos de carpinteiros de Serres. Serres é unha parroquia de Muros, dos mariñeiros de Louro, e nuclearse arredor do Frente Popular. E ganaron as eleccións. Ganaron as eleccións por absoluta maioría. É unha cousa curiosa, hai que entender como é Muros, porque en Muros hai a vila, está a vila de Muros, e sempre foi o espacio donde as posicións máis conservadoras tiveron máis presencia, explícome, non? E en Esteiro, Louro, principalmente Esteiro e Louro, donde tiña máis forza as posicións progresistas. Entón era realmente o alcalde impulsado, escollido, gracias aos votos da xente de Esteiro de Muros. Daquela, ir de Esteiro a Muros pois era un trayecto, non? Era ir lonxe. Entón, no día no que tomou posesión do posto de alcalde, falaba desde o balcón da Casa do Concello de Muros a plaza do Curro, que se chama agora, a xente que acudeu a ese acto político, non? Pero eran de Muros, non eran de Esteiro nin de Louro. De Esteiro e de Louro ali non estaban, ali estaban os de Muros. Entón, cando lle deron o bastón de mando, dirixíndose a xente, díxolles, e creo que eso que resume o que buscaban, o que pretendían, non? O que pretendían aqueles homes e mulleres que xa loitaban naquele momento pola liberdade, non? E por conquistas sociais. Dicíanlle aos de Muros, non os de Muros por ser de Muros, sino aos sectores conservadores de Muros, non vimos a darvos co bastón, vimos a quitárvolo. E así foi durante pouco tempo. Eu quixenlle facer unha homenaxe a Xosé Veloso Mallo con este poema. Escena 1, toma 4. O verde intenso das follas, o raio de sol tan forte case é sólido. O azar invade a laranxeira. Escena 2, toma 3. Coas mans desprende a tona e o sabor quita a sede. De fondo dunha tele de parede, vese a camioneta do transeúnte destartelada de Steinbeck. Escena 3, toma 2. No chan, esgazada, a pola su pura saiba. Esnaquizadas no chan as laranxas da ira, na eira profanada. Escena 4, toma 1. Contacto de ebanistería fina, da pola da laranxeira,
emerxe o bastón de madeira. Títulos de crédito. Non vimos darvos co bastón, vimos quitárvolo. Bueno, creo que remato con este ou outro máis. Un poema escrito durante a época da nova poesía guitírica sobre a injustiza que se está a cometer en Palestina, o xenocidio que se está a cometer en Palestina por parte do sionismo, non dos cidadáns do pobo de Israel, sino do sionismo, dunha ideoloxía racista, supremacista. O supremacismo sigue visente no mundo occidental, ou no mundo próximo a nós. O timbre da bicicleta non ten a potencia dun grupo de comunicación, nin máis alá da circunferencia inmediata. O avío na proa fica na madeira quebrada no ronsel da embarcación do Atlas. O baixo do pantalón, cuidadosamente prendido, o timbre da bicicleta. Até a raída máis limpa e pulcra recén lavada. Muye Muhammad Esquí Altabí, de 12 anos. Pedalea con vigor a escola ou panadería, tanto ten. A razón xeoestratéxica e militar inapelável exixe o imperio da lei e a imposición da paz. A presencia da forza armada nos ceos e rúas, o timbre da bicicleta, única peza recoñecible tras o impacto. Muye Muhammad Siki Altabaki, de 12 anos. Saba Abu Jalé, de 3 anos. Timbres da bicicleta sordos en Palestina. Bueno, acabo con un poema de amor. Un poema, non sei se é de amor, pero en todo caso foi inducido por ese sentimento que nos caracteriza aos seres humanos, non? Que nos dignifica. Bueno, os pecíolos do inverno pasado erguéronse da beira rúa transmutados en frondosidade, pousada navegando o vento tenue. Navego só. Na Alameda os farois prenden vigorosos para alumear o paso decidido e despois permanecen. Camiño soa. Trazados a pulso, 3 meridianos de Capricornio no océano trenzan redes magnéticas. Navegación coa seguridade da tecnoloxía do cadro de bitácora, tarabela o compás imprevisto e o barco paira imperceptível. A pel do antebrazo menos exposta ao sol e ao salitre, o espazo métrico decimal escaso dunha boca apenas. No océano sen compás, a 37 graus xustos, a barlovento, o barco brinca nas ondas. E rompe no mar a mura de proa, máis alado capetón. Acaso un trago de auga cóncava na man para a singradura, ou da caída en bicicleta a cicatriz no is da mirada, visível na alborada da mañá, na riqueza cromática que conformamos. Bueno, E para rematar, é o turno de Rocío Leira, nacida en Pereiriña, aquí no Concello de Cee, en 1979, é licenciada en Matemáticas pola Universidade de Santiago e actualmente dirixe un centro de formación para universitarios en Compostela. Recibiu, entre outros, o Premio de Poesía Díaz Jácome para Novos Creadores no 2009
o Premio Xosé Manuel López Ardeiro no 2015, o Premio Avelina Valladares no 2016 e o Premio de Poesía Manuel María no 2017. Así mesmo foi finalista do Premio de Novela Vilar Ponte no 2018 e do Premio Jules Verne de Literatura Juvenil no 19. Para público infantil escribiu Universo Pitágoras 2013 e O Becho que quería comer a avoa no 2015. No eido da poesía conta cos poemarios Obituario 2016 e Inén tamén do mesmo ano. En narrativa ten publicadas as novelas Veleno en Familia 2019, 3.14.16, Xerais 2020 e Afogada tamén en Xerais no 2021. Cicuta para dous fixo a merecedora do 14º Premio Jules Verne de Literatura Juvenil no ano 2022 e dentro duns días, o vindeiro xoves, vai ser a encargada de dar a lectura ao pregón das festas da Xunqueira de Cee, co cual xa quedas na nosa historia para sempre. Rocío, benvida. Boa tarde a todas e todos. Para min é un placer estar hoxe aquí, formar parte deste ciclo de recitais poéticos, poñer o peche. Escoítase ben, sí? E nada, quero dar as grazas a todos os que o fixeron posible, empezando por Margarita, a nosa alcaldesa, o seu equipo de goberno, a Víctor pola organización impecable, como sempre, e sobre todo a Modesto polo seu empeño, entusiasmo en que estes recitais saísen adiante, e tamén un pouquiño por ser quen de coordinarnos a todos os poetas, que sei que lle demos máis dunha dor de cabeza, non? Ben, eu vou a comezar recitando algúns poemas de un dos poemarios que nomeou Víctor, que é este Obituario, co que gañei o Premio Ardeiro de Poesía do Concello de Negreira, un poemario que trata o tema da violencia de xénero e que foi escrito no 2015, pero que, curiosamente, por desgraza, é un tema que sigue vixente aínda a día de hoxe. Lerei algúns dos poemas, cada un, está constituído por 41 poemas, cada un deles fai referencia a unha das mulleres víctimas de violencia de xénero dese ano no que o escribín, e de feito o nome delas aparece ao comezo de cada un deses poemas. E leovos agora algún deles. Hai días nos que me seco por dentro antes da caída definitiva. Hai días en ceo nos que me enterro, embarradas as mans e a alma, embarradas as medias, a saia. Hai días nos que me clasifico en última posición para conter a hemorraxia no profundo de min mesma. Velaquí estamos as escollidas, as do bazo nocivo na fronte e a palabra inoculada na alma. Velaquí as metidas no cofre da noite, as que xamais escoitaron cantar a primavera, as do retrato negro entre as sabas brancas. Velaquí as multiplicadas polo terror, as da pel queimada en sañas, as reducidas a mínima expresión. Abres a porta e sinto que me aseso a manada de lobos. Sinto o peso de 100 invernos no peito e as espadas de xaneiro furándome as entrañas. Abres a porta e comezo o cobarde dominio das horas, o milagre permanente que converte a miña pele en sangue. Cando te achegas, quixera deter o cronómetro xusto un minuto antes de que me escaches. Vi o televisor coa seca nos ollos, pegada á pantalla, rodeada de imaxes mudas e do arume dos soños mortos. Cuspíame a min mesma, entre paquetes de patacas fritidas que se depositaban directamente nas miñas cosas e que che daban unha razón máis para odiarme. Agardaba a morte por fascículos. Eu era unha muller innecesaria, unha nai innecesaria, unha amante innecesaria, unha minúscula gota de pó innecesaria tras a pantalla dos teus ollos. Eu era hedra medrando na solaina. Eu era o que ti me deixabas. Agora, a continuación, vou ler outros poemas, do outro poemario que mencionou Víctor, que é Inén, que trata, dunha temática tan pouco poética como pode ser o paro.
Eu creo moito na vertente social da poesía, porque, malia que a poesía, os poetas, por desgraza, non podemos mudar a realidade social e económica, si creo que podemos axudar a mudar conciencias e a facer reflexionar sobre certos temas. Cando eu escribín este poemario, era lá polo ano 2016, había unha tasa de desemprego moi grande, e, bueno, pois coñecía moitísimas persoas que estaban no paro e que tiñan esa sensación de que o fracaso chamaba unha e outra vez ás súas portas. Persoas que consideraban case que tiñan máis pasado que futuro, que me parece unha situación realmente terrible. Entón, bueno, pois escribín este poemario que reflexiona un poquinho sobre iso. Na oficina de emprego hai unha hemorraxia que me deita. Hai cremalleiras que me abren o peito e me supuran por dentro. Na oficina de emprego hai tragedias sen receita, que venden futuros sen ningún tipo de garantía. Na oficina de emprego hai ortigas a mans cheas, que eu devoro, tan só por demostrarme que aínda existo. Pasar revista a sempre en punto, coa certeza de que as nunca en punto atoparei dignidade. Na ringleira do paro pósanse devastacións presentes, e hai milleiros de feridas coa boca aberta como a peixes que non atopan saída. O importante é ter os papéis en orde, díxome o funcionario, malia que no corazón nada estea no seu lugar. Agora, a continuación, vou a ler outro poema que forma parte dun dos volumes colectivos nos que participei, un volume que se chama Costa da Morte, territorio literario, que foi capitaneado pola poeta Fisterra Branca Vilela, na que nos convidou a varios poetas da Costa da Morte pois a falar de certos territorios, non? De paisaxes que para nós fosen significativas. No meu caso, escollín o Monte Pindo por todo o simbolismo que agocha e porque me parece un lugar rodeado de maxia moi poético, non? Entón, este é o poema que eu lle fixen. Das carnes da terra nacen laxes como acrinas, lendas mortas dos tempos idos, cráteres da historia que o tramallo dos días orballou en trovas. Relou cambreixos e silvas, verquidas en ardores, sobre un lenzo de seixo e bronce. O mar debaixo, como a poeta, relatando na épica das noites a beleza dos penedos que o vixían. As furnas, cos seus rizóns, atrapan solpores de ouro no peito do horizonte. Os pinos vellos, como a poldras, brincan libres nos petóns en belísima ousadía sobre os pálpitos do monte. Crepitan os sons do silencio entre picoutos, ata que o rostro do vento pule con asaño cada rocha. En cada forma, murmuria o albor do tempo que explota en inmenso e esplendoroso licor de primavera. Vou ler agora un poema que trata o tema de migración. Foi un poema que foi premiado no certame Rosalía de Castro, que convoca a Asociación Cultural Galega de Cornellá, a grupo formada por moitos galegos que emigraron ali, que fixeron ali a súa patria, pero que xamais esqueceron a súa terra nai, a súa terra patria, non? Esta, bueno, pues, é un poema en primeira persoa de unha muller da emigración que lembra con nostalgia esa primeira patria. Son doncel envolta en trovas, a carón da Barceloneta, mirando o mar de soidade sal no que se perden os reloxos da infancia, intuindo nordés na rompente das rochas contra o ceo, os ollos cara ao mar aberto e o corazón no peito, famento, multiplicando recordos dun Atlántico do que tan só me quedan os ecos. De horizontes fabrico miradas perdidas nos alambiques do tempo, para asasinar o engano das horas, para vencer as derrotas e non converterme en prófuga de min mesma. Coa zougue da nostalgia nos beizos, mire estas augas brancas e azuladas como a bandeira da miña primeira patria, intuindo na distancia o asaño das ondas dun vendaval nas praias de Xaneiro. Galicia, pel cravada nas entrañas, un soño verde de camiños retorcidos que conversan coas entrañas do tempo. Galicia son as campás da miña infancia que me repenican nos adentros, os osos dunha lingua nai. No dentame caído da tarde rebórdame os recordos como a fouces, o marisco, a choiva,
cerdeiras en flor abertas a min. A nostalgia é un casteller que me sobe polo peito, un rumor mainiño do mes de abril que se me mete entre os dedos. E sigo aquí, ao pé da praia, na procura do meu sentir exacto, buscando o equilibrio lábil da palabra patria, inventando estrategias para morrer cada vez un pouco menos, cada vez un pouco menos, cada vez un pouco menos. E xa para rematar, vou facer con outro tema tan pouco poético como é a tecnoloxía, porque eu creo que realmente calquer tema pode ser obxecto de estudio por parte do poeta. Entón, vos vou a ler uns pequeniños poemas que falan algúns, un pouco desa outra cara menos boa da tecnoloxía, como pode ser a homoxenización, que fai de todos nós. Outro poema que fala un pouco da hiperocupación das asendas dos nenos, deixándoles moi pouco tempo para a creatividade. E mesmo tamén da cara B das redes sociais nas que moitas veces nos agochamos precisamente para fuxir de nós mesmos. E os poemas din así: na ansia de ser distinto atópase a vocación de ser igual, comer o mesmo que os demais, co pánico de non ser suficientemente homoxéneos, ver as mesmas series, facer os mesmos comentarios, amputar os pensamentos disidentes dos iguais, ser sucos simétricos, semelgos emocionais, nacidos dun mesmo óvulo adestrado, porque no mundo 5.0 a obriga de ser auténticos condúcenos ao inferno dos iguais. Uniformados en uniforme, deixámonos apañar como as patacas, mentres vivimos de prestado co criterio de outros. Diminuídos de vontade, sobrevivimos á dictadura das consignas, sen capacidade de escolla e decisión. Camiñamos en ringleira, anestesiados co cloroformo da uniformidade, amputados, determinados, sen dereito á alegación. Somos o que queren que sexamos, un todo dun algo que nunca foi nada. A infancia é unha carreira de mochilas máis grandes que as tardes. Ser neno é ser Alicia correndo tralo coello, cara unha madrigueira esmlameada. Ir a inglés despois do colexio, co diapasón do xadrez no alento e correcendo do ballet entre as dedas. Facer deporte, por enriba do outro deporte, patinase, tenis, pádel, máis deporte, porque máis deporte nunca é deporte suficiente. Abaixo o xogo e tempo libre, a maxia dos paos feitos con espadas, abaixo as agullas dos reloxos, porque nesta sociedade contemporánea hai que encher as asendas de letras e de normas, entullar nelas o tempo que escasea. Normalizar a hiperocupación é o novo mantra. Secuestrar as pintadas da infancia, entrar na espiral cronopática de levar os folgos por dentro e as presas por fora. Hai un manual de extraescolares que todo o mundo debe coñecer, un calendario de formigón que todos deben seguir para acadar as mesmas infancias pareadas como a chalés nunha urbanización. Ser nenos hoxe é ser polos nunha granxa, correndo todos cara ao mesmo lado, cos mesmos parámetros de hidratos e de grasa. Aparentar é unha categoría gramatical de orde superior. A autoedición, un carnaval de máscaras que se ensaia antes de ser. Filtramos as nosas noites, os nosos invernos. A fin de contas, a verdade é prescindible, un convenio, un enfermo que ninguén quere padecer. Mergullámonos en saunas con gorro e bufanda, arfamos existencias como se fosen novelas, exhibimos identidades que xamais nos habitaron e tecemos versións de luz sobre as tebras das nosas tormentas. A autoestima sempre por diante, da verdade e de todas as cousas. Os likes son o Deus Supremo, e por iso nos amosamos en vitrinas e pixelamos a distancia emocional que media entre as persoas que somos e as que creamos para que nos queiran. O noso amor por nós é tan inmenso como unha banda de Moebius deitada no medio do universo. Configuramos avatares de nós mesmos que riman co perfecto. Somos marionetas de aprobación prestada.
Executamos performance nos confíns das redes, contrabandistas da infamia, suxeitos á credibilidade coa gravidade dun fío. Moitas grazas. Bueno, pois ata aquí chegamos. Agora Margot ten que clausurar esta semana de poesía na rúa. Vou a clausurar, pero quedo que este aquí Víctor e Modesto comigo. Moitísimas gracias, Mónica, Moncho, Rocío. A verdade é que un usazo contar con vos, coa vosa poesía. A verdade que, bueno, foi unha semana chea de emocións, de sentimento, de moita cultura. Creo que na sociedade que vivimos aínda hai moita falta de respeto e é necesario sementar moita cultura. Aínda nos queda moito por sementar. Quero dicir que o Batallón Literario da Costa da Morte está máis vivo que nunca, que esta semana foi todo un orgullo e un placer, que as prazas e as rúas de Cee se encheran de poesía viva, con moito sentimento, e que creo que facer este certamen mañá en Cagala creo que vai ser totalmente un éxito, non solamente un éxito, que era moi necesario. Ahora vou a darlle a palabra pois ao coordinador, a Modesto, e como nada a miña man dereita que é Víctor Castiñeira, que sin el pois me axuda a camiñar día a día. Así que, sin máis, os deixo con eles porque creo que realmente son os protagonistas. Moitísimas gracias. Ben, moi bo día a todas e a todos. A verdade é que o único que quero dicir é, en primeiro lugar, darles gracias a Margot Lamela, ao Concello de Cee, a Víctor Castiñeira, porque eles en realidade son os verdadeiros artífices. Eu colaborei na medida das miñas posibilidades para facer posible estas xornadas que sitúan a Cee no mapa literario de Galicia. Eu falo constantemente con persoas que están en cidades de toda Galicia, non paran de felicitarnos por levar a cabo este evento tan importante, xa non só polo que representan os 30 anos do Batallón Literario, senón polo feito de que sexa nunha vila pequena como Cee, na Costa da Morte, a que sexa a vanguarda da poesía de Galicia. Hoxe só se fala de Cee a diario. Hoxe sai a entrevista co gañador do certame, Xosé Luis Mosquera Camba, que recoñece o peso, o significado do batallón. Moncho Bouzas tamén fixo mención o que influía nos novos grupos o batallón literario. Eu creo que sexa aquí en Cee, na Costa da Morte, que sexamos unha vez máis, digamos, o mascarón de proa da cultura, non fai senón outra cousa que situar no mapa pois o significado, o peso que ten a Costa da Morte na literatura galega, non? Nós temos a Eduardo Pondal como bandeira do resurdimento, igual que os ten Padrón con Rosalía ou digamos, Ourense con Curros Enríquez. Por suposto, pois ser netos de Pondal tamén ten ese peso e leva pois implícito pois estar á altura, non? Eu creo que estas xornadas, este ciclo poético de poesía na rúa que organizou o Concello de Cee co apoio da Diputación e da Xunta de Galicia, por un lado premia pois esa constancia, ese legado que deixou o Batallón Literario en voces que viñeron despois, non? Hoxe Rocío Leira, que é a nosa pregoneira nas festas da Xunqueira, tamén estivo Rosalía Fernández Rial, Xosé Iglesias, en fin, pois Ainhoa Conde e outros que non puideron porque evidentemente non collen todos os ovos na cesta, non? Ao final nós temos, a alcaldesa citou nestas xornadas a vocación de continuidade, non? Outros estarán en vindeiras edicións porque o batallón éramos un colectivo amplo, evidentemente pois non se pode, non? Pero nada, eu reiterar o meu agradecemento absoluto a Margot porque foi quen, ca súa teima, ca súa constancia de situar Cee no centro, pois foi quen de leválo a cabo. Eu foi un placer contactar cos compañeiras e compañeros do batallón e ver que foron eles, non fun eu, eles e elas pois puxeron toda a súa disponibilidade para poder leválo a cabo e non nos fallou ninguén. A verdade que ata Estevo, que en principio non ia poder, apareceu por sorpresa o outro día. Xa sabedes como é Estevo, que improvisa e fixo un recital maravilloso. Así que nada, emprazarvos o acto de mañá, que vai ser unha gala moi importante,
a gala de entrega do premio, moi bonita, moi emotiva, non vou desvelar nada porque estas cousas hai que estar in situ para vivilas, son momentos únicos, igual que estes 30 anos, porque, bueno, os próximos 30 veremos os que chegamos ou quen chega, pero destas, aí está, fixo realidade, pois, algo moi importante que o Batallón Literario como colectivo organizado non está, pero o seu legado sigue, estes 30 anos, estes recitais, pois, de alguma maneira, pois, fixeron xustiza tamén co legado que deixou o batallón. Moitas gracias a todos. Bueno, di Margot que formamos un equipo, no Concello formamos un equipo desde que ela asumiu a alcaldía en 2019, e o outro día na Praza Concha Blanco facía un repaso de moitas cousas que fixemos, non? Quen está agradecido son eu, non é ela que ten que estar agradecida. Eu simplemente cumplo o meu traballo o mellor que podo, e para min é un orgullo na miña vila poder servir como penso que eu levo facendo nestes últimos 26 anos. Eu teño que dar as gracias ao Concello por darme a posibilidade de desenvolver o traballo que desenvolvo e ca liberdade co que a fago. E en este caso do batallón teño aquí a miña dereita Modesto, que é o coordinador este ano deste certame e está involucrado ao máximo. Sin él, nós poderíamos botarlle moita vontade, pero faltaríanos algo, o coñecemento que el ten de primeira man como unha das persoas fundadoras, non? Entonces, nada máis, moitísimas gracias a todos os que durante esta semana nos acompañastedes neste ciclo de poesía na rúa, que foi algo ben fermoso, a verdade. E quedome co importante que é, que o dixo Margot tamén outro día na Praza Concha Blanco, os homenaxes hai que facelos en vida e recoñecer o legado do batallón, pois é moi importante. Que vos vou dicir eu como historiador, que a miña teima é dar a coñecer o noso pasado, saber de onde vimos e entender por eso como o que é o XC, non? En este caso. Así que moitísimas gracias a todos e o que dixeron, mañá non podedes faltar. Ás 9 da tarde no auditorio da Casa de Cultura, pois vai haber eso, moitas sorpresas e vai ser unha gala moi emotiva e moi fermosa, saberedes. Non é simplemente entregar un premio. En CEF facemos as cousas dunha maneira moi especial. Así que estades todos convidados, moitísimas gracias. Agora é hora de tomar o vermú e a xantar e a disfrutar da Costa da Morte e a disfrutar deste, que ao final o tempo parece que nos respeta e que non vamos a ter auga. Moitas gracias.